E para os que o perderon o pasado venres, imos amosarlles un anaco do desfile impulsado pola SD Chantada co fin de recadar fondos para a actividade do club. Foi todo un acontecemento social na vila e foron moitos os veciños que se achegaron á Praza do Cantón para gozar ao aire libre dunha pasarela de altura. No evento, organizado por xogadores, directivos, amigos do equipo, colaboraron unha boa parte das casas comerciais de Chantada que, ademais, aproveitaron para darlle publicidade aos seus negocios relacionados coa moda, a zapatería, o deporte, a estética, a peluquería e a óptica. Quedan cun anaco deste exitoso desfile que a nova directiva impulsa por segunda vez, dada a gran acollida do público e da afección.